tarde a todas e a todos. Imos comezar. Iba a decir con puntualidade británica, pero aquí me acaban de decir que os británicos xa non son nada puntuais. Pois os alemáns, logo os japoneses, que tamén son bastante puntuais. Nada, é un placer estar de novo en Cartabón. Non sei cantas presentacións levo aquí, xa unhas cantas, é como unha segunda casa. E bueno, tamén é un placer presentar outro libro de Xosé Cermeño. Se nos acompaña Ángel Vence tamén para conversar logo alrededor de moitas das cousas que se relatan no libro. Vou contar primeiro unha pequena cuestión persoal. Eu noutra vida fun taberneiro, noutra vida que foi hasta hai moi pouco. Eu coñecín a Xosé sin saber quen era como cliente do café que eu resentaba coa miña parella, de falar moitas veces con el, saudarnos e todo eso, e nunca o relacionei co Xosé Cermeño da tele, para entendernos. Todos. Publiquei hai uns anos unha novela que para min é extraordinaria, de divertida e fermosa, na liña un pouco de humor e da ironía que hai nesta miscelánea de textos, que se chamaba Días Felices con Fabia. E bueno, o que os presentamos, el falou nalgúnas entrevistas de Gabinete de Curiosidades, pois efectivamente é un pouco, é unha miscelánea, o que tamén se chamaba nos tempos do barroco unha silva. Hai unha famosa silva de curiosidades históricas e biográficas de Camilo Castelo Branco, a quen cita no libro, e que supoño que admira como autor. Decía Terencio, aquel escravo berberisco que acabou sendo autor de comedias na Roma republicana, que nada humano lle era alleo. Pois ben, este libro responde tamén moi ben a esa frase. Nada que sexa humano é alleo ao interese e a curiosidade de Cermeño. Por este libro dietario, miscelánea, silva, Gabinete de Curiosidades, transitan un montón de historias referidas a un montón de cuestións diversas. Gastronomía, investigación mariña, os impostores e os falsarios, polos que ten especial predilección tamén. Fala de dicionarios, de calendarios, fala de Tintín, fala de barcos con nome propio, de expedicións lendarias. Tamén hai moitísimo cine, evidentemente moitísima literatura. A pesar de que nos levamos uns anos pero poucos de diferencia de idade, me recoñecín en moitas páxinas desas primeiras lecturas, que unha xeración de moitos dos que estamos aquí e tamén del, pois coincidimos. Aquelas primeiras lecturas do Tintín, as primeiras lecturas dos libros de Xulio Verne, onde todos nos criamos como primeiros lectores e como lectores e quedamos maravillados e nos marcaron para sempre. El fala en algún momento do libro da República da Infancia. Pois ben, moitos de nós nesa República de Infancia que transitamos naqueles anos 60 criámonos con moitas desas lecturas. Eu só botei en falta a colección Reno, que é outra das miñas debilidades de infancia, onde limos moitísimos libros naquela mítica colección Reno. É unha viaxe inmóvil, é unha viaxe a través do cine, da literatura, do teatro. Hai que recoñecer que tamén hai moitos paseos, hai moita observación supoño que todos os escritores temos ese afán de curiosidade de sentarnos nunha terraza ou pasear e fixarnos en detalles. Supoño que é a ollada do escritor como a ollada do pintor, que te fixas e ves cousas que a veces a xente do común pois non lle presta importancia. E realmente supoño que levaría uns dietarios e que estas pequenas anotacións se converteron en un libro. Hai moitísima complicidade xeracional, porque hai moitísimas referencias que moitísimos de vos, cando leades os textos, vos identificaredes por un montón de referencias literarias e cinematográficas que hai no libro, coas que vos tamén vos criastes nesa República da Infancia. E logo hai unha cousa que ten Xosé, que xa estaba en Días Felices con Fabia, que é o humor e a ironía. Algo que se bota en falta bastante o do humor na literatura galega dos últimos anos, que é un camiño moi pouco transitado. Non a humorada, a estracanada, un humor fino e sutil. Podemos decir que un humor británico, a puntualidade de non, pero humor sí, é unha fina ironía. E logo, ademais, é unha reivindicación do placer de ler, de disfrutar da arte, de cultura e de enriquecernos como lectores e como seres humanos con eles. E logo que neste libro aprendes un montón de cousas das que non tiñas nin a máis remota idea.
porque recoñezo que esa vocación de home do Renacimento que sabe cousas e detalles de un montón de temas variados que cando os lees, a min pasoume lendo estes días o libro, quedas sorprendido, rápidamente colles o móvil, vas a Google e buscas, porque non sabes ademais se Cermeño tamén é un falsario deses que lle gustan e inventa o nome do persoeiro ese que cita, que dis, tío, isto será certo ou é unha invención, e non, e descubres que moitas veces é un persoeiro real. E logo unha cuestión persoal, fala de moitos autores polos que ten especial cariño e querencia, e fala dun autor que polo que el ten paixón e polo que eu teño paixón tamén, que é un autor absolutamente esquecido porque morreu relativamente novo nunha circunstancia moi tráxicas. É un autor mexicano que se chama Jorge Ibargüengoitia, teño o nome escrito porque é un nome difícil, é un autor mexicano, creo que morreu con 50 e poucos anos, nun accidente moi famoso que houbera en Madrid, un avión da Avianca en Barajas hai moitísimos anos, e fora unha das vítimas dese accidente. É un autor que en moitos dos seus libros tamén coincide con ese fino humor e ironía que practica neste libro Xosé Cermeño. Para min é un placer presentalo porque recoñezo que son libros que te fan cos que aprendes, cos que sorrís, que te fan reflexionar, e bueno, que son un placer para a lectura. Ademais son pequenos petiscos, pequenos grolos que se poden gozar e interrumpir, é dicir, non é unha novela que necesitas ler de corrido porque estás interesado na trama, non, estos son petiscos que podes abrir por calquera páxina, ler algún pequeno destos grolos que moitas veces además te fan, hai algúns brevísimos de 2 ou 3 liñas, pero que dan para moito pensar e reflexionar sobre o que di. E non deixa de ser tamén un pequeno retrato persoal del. Supoño que todos, cando escribimos, quedamos retratados nos libros que escribimos, pero neste formato de libro, de miscelánea, en que un fala das súas lecturas, das súas películas, das súas músicas, de todas aquelas cousas por que ten querencia, pois non deixa de estar facendo casi unha pequena autobiografía ou un pequeno autorretrato das cousas que lle interesan. E máis nada, deixo vos solo na conversa con eles dous para que disfrutedes tanto como coa lectura do libro. Graciñas a todas e a todos. Bueno, eu quero darlle as gracias en primeiro lugar a Cartabón, esta casa dos libros, sempre xenerosa, sempre hospitalaria. Quero darlle as gracias a Galaxia, evidentemente, porque ademais este é un libro que pode ser divertido de ler ou entretido de ler, polo menos, que pode ser curioso, que pode ser tal, pero eu recoñezo que é un libro difícil de contar ao mercado, difícil de contar aos lectores. Por qué? Porque non é unha novela, non é un libro de historia, non é un libro adscrito a ningún xénero en concreto. E, bueno, eso sempre é unha dificultade engadida no mercado, pero a Galaxia non lle importou. E eu, que recoñezo as dificultades do libro, estou, a verdad, moi agradecido. E, bueno, quero darlle as gracias tamén a Ángel Vence, que é o máis irónico e o máis descreído dos nosos cronistas políticos, e quizáis por eso eu me sinto tamén moi identificado con moitas das cousas que escribes, e por eso, bueno, agradezoche moito que esteas aquí. E por último, darlles as gracias a todos ustedes pola súa xenerosa presencia neste humilde acto. Moitas gracias a todos. Don Ángel, o que usted mande. No, falamos que había, claro, un diálogo de descridos que pode ser unha cousa ou do máis aburrido ou ben, ou non. O que se faría é unha pequena, isto é innecesario, pero unha pequena entrada, digamos, para situar o autor, non? Que se suele facer nestes casos, digo, a maioría das veces non é necesario, en esta ocasión tampouco, pero
Terei que dicir que, como ben saben ustedes, a actividade máis recoñecida de Xosé Cermeño é creador de programas a televisión. Moita xente conoce por iso. No que, a ver, el foi aquí un pioneiro. A primeira serie de ficción que se fixo na TVG, inspirada, por certo, nun libro de Cunqueiro, Os outros feirantes, e tamén, ao mesmo tempo, foi pioneiro na creación da telecomedia aquí en Galicia, que supoño que tamén moitos de vostedes coñecerán, incluso, bueno, en algún caso, estou vendo que hai un dos protagonistas, porque foi Pratos Combinados, non? Entonces, é un... É dicir, eu non sei sempre se hai se a xente seguiu estas peripecias da televisión e demais, non? Quizás menos coñecidas, porque son recentes, son a súa obra literaria recente de Cermeño. Vamos centrar en 3 libros, nada máis, os 3 moi diferentes. Un é unha novela, é dicir, co desarrollo e desenlace, que a min encantoume, certamente, que é Días Felices con Fabia. Está ambientada en Oporto, en Vigo, é unha novela que a min me fixo disfrutar moito, gozei moito con ela. Despois fixe outro o Andever último que é un ensaio en castelán sobre o bacallau, porque aquí Xosé ten unha certa fixación co bacalao, non? Ou con Portugal, ou cos dúas cousas ao tempo, e entonces, pois, pero é un libro extraordinario, chega ademais de recetas por outra parte, que se titula Un bacalao por bandera, seguramente, insisto, moitos de vostedes o conocen tamén. E o último xa é vantaxes e inconvenientes de case todo, que é o que imos presentar hoxe, vamos, que xa estamos presentando. Eu diría que, para empezar, podíamos empezar a comentar esta variedade de xéneros e de temas destes 3 últimos libros, xa para non ir máis atrás, non? Bueno, eu creo que ti acabas de dicilo ben. Os meus 3 últimos libros son exactamente eso, unha novela e vamos decir, un ensayo, aínda que resulte así un pouco exagerado, pero un ensayo que un bacalao por bandera en castellano, e este que presentamos hoxe, o que Marcos se referiu como unha silva ou miscelánea, pareceme moi correcto, e do que eu teño falado algunhas veces como un gabinete de curiosidades. Ustedes saben que nos séculos XVI, XVII, creo que esta moda chegou hasta o XVIII, a xente con posibles, os potentados, tiñan na súa casa, os ricos nunca teñen casa, teñen residencia. Sí. Vale. Pois tiñan na súa residencia o que chamaban un gabinete de curiosidades, que era unha sala da súa casa na que exhibían e atesouraban, digamos, cousas curiosas. Estamos no tempo das grandes exploracións de América, de África, de Asia, e entonces nestes gabinetes de curiosidades, pois a xente con posibles, evidentemente, expoñía obxetos de interés etnográfico, armas, cacharros de cerámica, olas, partes de animais, plumas, en fin, pinturas tamén. O negro de Bañoles. Fósiles, minerais, todo este tipo de cousas. E vantaxes e inconvenientes de casi todo, podo decir que é o meu pequeno gabinete de curiosidades. Gabinete máxico, non? Sí. Gabinete máxico, todos. O título a min parece fascinante. Eu creo que é moi é unha especialidade que se ten tamén, non? Saber titular
saber enganchar ao público cos títulos, non? Entón, vantaxes e inconvenientes de casi todo, dice, bueno, pues, casi vou ler porque quería ver cales son as vantaxes e tal, non? Pero, bueno, outros moi anteriores, un de hai 30 anos, se non me equivoco, estuve no outro día revisando ainda, que era Ciencia de facer as camas, onde non aprendía a facer as camas, pero divertíase moitísimo, non? E outro que é os nervios da cabeza, que é unha frase moi daqui, non? Bueno, xa que... Ese arte de titulatorio... Xa que me faz así louvanza dos títulos, eu teño que decir... Algún máis? No. Eu teño que decir que non son un bo titulador, pero son un razonable delincuente do título. Ciencia de facer as camas, que a min é un título que me gusta moito, procede dunha frase de A noite vai como un río, de Cunqueiro. Hai un personaxe que, referíndose á guerra e a todo o que se destrúe na guerra, di na obra: e pérdese a ciencia de facer as camas. A min a ciencia de facer as camas pareceme unha imaxe moi exacta, moi bonita, incluso moi tenra, do que é a vida común, é dicir, a vida na que existe a ciencia de facer as camas. Pero con isto o que che digo é que o título é meu, sí, como título, pero non de todo, non de todo. Bueno, que pasaba polo río e colleche un pouco de... E os nervios da cabeza procede dunha cousa que lle gustaba moito contar a Mabel Rivera, a actriz. Isto porque lle fixera moita gracia. Nunha ocasión unha señora pois lle contara, lle falaba de alguén que estaba mal dos nervios da cabeza. E, bueno, a min tamén me gustaba a historia dos nervios da cabeza. É un diagnóstico popular, sí, pero un diagnóstico. E acabou sendo un título. E, bueno, eu creo que ti xa tes localizado de onde pode proceder isto das ventaxes e inconvenientes de casi todo. Sí, porque o contas no libro, entonces aquí non vou descubrir ningún secreto, non? Que fala de un tal Martín de Lucenay, un dos descubrimentos para min do libro, que era un home moi aficionado a contar trolas, o sea, podríase dedicar ao xornalismo tranquilamente e facer carreira, pero escribiu, aproveitando, digamos, quizás esa facilidade, non, para fabular e tal, escribiu un tratado sobre as vantaxes e inconvenientes do coito, cual é unha cousa moi importante. Logo despois apuntou aí Marcos que non era, que en realidad que non era médico. Comentounos, Xosé. Que en realidad ao final parece ser que era médico, entonces, pero era unha das súas moitas trolas era atribuirse a condición de médico, con cual xa perde moito valor científico que poida decir sobre o coito e as súas ventaxas e inconvenientes, non? Bueno, podía falalo como experiencia persoal, como pode ser válida. Sí, pode falar. Eu digo aí, xa se limita máis, sí, eu digo aí o médico Martín de Lucenay, pero a verdade é que descubrín despois que como ti dis, as trolas era unha das especialidades do señor, e que entonces ese título de doutor co que se presentaba moitas veces pode formar parte das súas fantasías. Este señor nos primeiros anos 30 publicou un centenar de obras. Publicaba un libro cada 20 días aproximadamente, todos de tema sexual, e algún deles con títulos estupendos. Recordo un que era las perversiones sexuales auténticas. O sea, gústame moito o adxetivo do final, auténticas está moi ben, porque claro, pode haber algún que vai por aí dicindo que é un pervertido, pero en realidad é un fantasma. É moi bonito. E cando empezou a guerra, este señor marchou para México moi prudentemente. A guerra civil. Sí, a guerra civil, sí. Sí. Isto foi un acto de prudencia, realmente. Sí. Ali dirixiu dúas películas, unha delas con Jorge Negrete, e, por certo, se un busca en internet as referencias á película que se titula La Valentina,
ve que ten estupendas críticas. O sea, non sei se serán os herdeiros do propio Martín de Lucenay que escriben os comentarios, ou tal, ou si efectivamente, porque eu non puiden ver a película. Pero a película realmente ten valores. Está interpretada por Jorge Negrete, por certo, que era unha figura en México, ¿no? E bueno, foi un tipo curioso este Martín de Lucenay. E deuche, digamos, tamén inspiración, home, o sea, que está ben. Sí. Non na temática, non, que tampouco... No, na temática non. Tamén ten algo de erotismo e tal, pero bueno. Home, Digo para non disuadir ao público. Sí. No primeiro terzo do século XX, que é cando Martín de Lucenay escribiu e traballou, a verdade é que España e Galicia eran un territorio cheo de tipos singulares, de xente, o sea, algúns deles de gran altura, digamos, artística e creativa, pois Valle Inclán, o Ramón Gómez de la Serna, e outros, bueno, vamos decir, personalidades un pouco máis anecdóticas, pero tiñamos moitos. Entre eles, pois, Alejandro Saba, que foi Max Estrella na obra de Valle Inclán, o Pedro Luis de Gálvez, que escribiu un tratado para dar sablazos. Claro. Moi útil. Eu creo que sí. Libros de autoaxuda deixanos escribir. Sí. E un escritor galego que se chamaba Gonzalo Seijas, que tiña a peculiaridade que era prácticamente analfabeto, razón pola que escribiu pouco, pero, sin embargo, isto foi un fiel e entusiasta seguidor do libro de Gálvez sobre o sablazo. Esa foi a súa verdadeira... Cando un tema interesa, pois... fonte de ingresos. Sí. E, bueno... Outra cousa desta colección de temas petisos, como ben decías aí antes, algúns non tan petisos, pois son máis amplios, non? Pero cal é o criterio? Pois que escolles polo azar, pola... Sí, o criterio co que escollo as pezas que están aquí, non? Vale, pois eu creo que algo antes citamos a Tintín, e Tintín foi unha das miñas primeiras lecturas conscientes, incluso foi de Tintín o primeiro libro que eu escollín, non que me regalaran isto, en fin, así o show, non? Sino que eu escollín, porque recordo que me regalaron O secreto do unicornio, e O secreto do unicornio remata anunciando que a aventura continúa, non? E eu quixen saber como continuaba a aventura, que é isto no tesouro de Rachan o Vermello, e pedín ese libro. Vale. As virtudes dos contos de Tintín todos coñecemos, isto, pois, a liña clara, hai uns escenarios e unhas aventuras moi variadas, con frecuencia moi ben documentadas, porque o autor, a Hergé, pois isto era un tipo meticuloso con estas cousas e tal. Pero, ademais de todo isto, as aventuras de Tintín tiñan unha moi elaborada e moi acabada estrutura narrativa. O que podemos decir dunha maneira máis coloquial, estaban moi ben contadas e xeraban no lector un pouco a ansiedade de saber que vai pasar aquí. Están contándome algo que me interesa e quero saber como sigue isto, que máis vai pasar, non? Vale. Entonces aí hai unha lección importante, que é algo así como, podemos expresarlo como que a primeira obriga é interesar o lector. E eso é algo no que eu me empapei para empezar lendo a Tintín, despois, por suposto, lendo outras cousas. Pero esa lección estaba claramente contada e explicada nos libros de Tintín. E eu procurei ser un alumno aplicado.
No, a referencia a Tintín, que é bastante longa, vamos, dentro da brevidade que teñen todos os apuntes e todas as notas deste libro, chamou-me a atención unha especie de, non sei se é unha reivindicación, en todo caso unha aclaración de a Tintín a Tintín, a Georges Remy, Hergé, o pai de Tintín, o autor, tivose moito tempo e en parte tiña razón, non? Por colaboracionista dos nazis, cousas polo estilo, por apoiar o colonialismo, nas aventuras de Tintín, non? Cousa que dice, bueno, pero isto, de onde pode vir isto e tal. E entón, aquí Cermeño fai unha aclaración, máis que unha indicación de que eso non foi exactamente así, é dicir, podíamos discutir toda a noite toda a historia, o fundamental de Tintín é que é un fenómeno que trascende estas cousas da política, non? Pero unha cousa, eu non me fixera, é dicir, que releí no outro día o Centro de Autocar, que é unha das, non das obras principais, pero vamos, unha obra moi interesante de Hergé, e bueno, efectivamente, estáse burlando no ano 39 de Hitler e Mussolini, o sea que moi nazi non debía ser, non? Entón, para min eso foi unha novedade, o sea, de feito, tuve que ir velo, pero bueno, é unha nota a pé de páxina, perdón. Non quero falar moito de Tintín, porque nesta sala hai grandes tintinófilos, grandes tintinófilas, isto que, en fin, que poderían explicalo mellor que a min. A ver, hai algo que non podemos negar, e é que Hergé se formou como autor, como ilustrador e tal en Bélxica, en medios non só, vamos decir, católicos e conservadores, sino ultraconservadores, no? Le 20e siècle, que foi unha das súas primeiras revistas, despois da revista dos Boy Scouts, onde tamén ilustrou, pois estaba dirixida por un cura ultraconservador. E iso situou a Hergé, pois isto, cando se produciu a invasión de Bélgica polos nazis, pois nunhas posicións primeiro profesionais, porque estaba traballando para eses medios, e quizáis despois tamén ideolóxicas, pois próximas aos ultraconservadores, a León de Grel, en fin, e aquela xente da que algúns pois acabaron moi próximos ao nazismo ou dentro do nazismo. Pero tamén é verdade que Hergé, digamos que descubriu pronto tamén as vantaxes e inconvenientes das posicións democráticas, porque o propio libro, o primeiro que publicou de Tintín, que é Tintín no país dos soviets, isto en realidade é o descubrimento dos enormes inconvenientes das dictaduras, neste caso de Stalin e compañía. Eso pronto levou a Hergé e o personaxe de Tintín pois a ampliar un pouco as súas miras ideolóxicas e a ver que ni Stalin, ni Mussolini, ni Hitler eran compañías moi recomendables. E así o contou, ademais, nos seus libros. E hai alguna relación, digamos, unha curiosidade, entre escribir para o espectador, o sea, sí, para o mundo audiovisual, por decir así e tal, ou escribir para o lector, digamos, se é que un lector clásico, se é que se pode falar ainda do lector clásico, non? Eu creo que o primeiro que hai que decir é que as diferencias son moi grandes entre escribir para o audiovisual ou escribir para un libro. As diferencias son... Pero técnicamente ou... Son en todos os sentidos, é dicir, no sentido técnico, porque ademais
para una os novelistas normalmente son pouco esclavos de ideas como estructura, como presentación dos personaxes, son pouco esclavos deso, é dicir, os escritores normalmente nesto, aínda que os hai, digamos, máis meticulosos e máis tal, pero normalmente se deixan levar moito pola intuición. Vale, os escritores de televisión e de cine normalmente non traballan ca intuición, traballan ca intuición nun momento previo da escritura, cando estás fabricando a túa estructura narrativa, que chamamos con frecuencia no audiovisual a escaleta e tal, pois nese momento sí, pero despois cando estás escribindo non, tes unha escaleta, tes unha estructura. Un escritor de audiovisual é bastante esclavo dese tipo de documento previo que con frecuencia el mesmo produce, non? Neste sentido as diferencias son moitas. Pero hai un punto de contacto moi importante, e é que, sea dunha forma, sexa doutra, o escritor é un contador de historias. E iso pasa se estás escribindo para a tele, para o cine, ou se estás escribindo nunha novela, ou estás escribindo nun conto. Queres ser un contador de historias. E, dunha maneira ou doutra, queres ser un productor de interese para o espectador ou para o lector. Ese é un punto de contacto importante. Algo, no, porque en principio, claro, para min é un arcano, ¿no? Sobre todo a técnica dos guións, supoño que ten máis. Despois hai unha diferencia, unha limitación, isto moi importante. Si Marcos está escribindo nunha das súas novelas históricas que o Estoupido produce unha avalancha, unha estampida de 500 elefantes, oye, 500 elefantes nunha novela son poucos, joder, ponlle 1000, ¿no? Pero no cine... Pero claro, no cine é outra cousa. Isto, bueno, e si en vez de unha estampida de 1000 elefantes poñemos un infarto, sabes? Claro, é máis barato. Por certo, eu vou dicir que entre os temas, obviamente, son variadísimos, inda que o libro non ten tantas páxinas, non? Pero son variadísimos, porque cada páxina hai un tema distinto. Se decía antes que é moi difícil isto de presentar, non? Pero, bueno, hai un que, bueno, que por outra parte non é alleo a súa trayectoria, que é a cociña. Vi aquí, teño notadas aquí, referencias que vai a empanada, a tortilla, o lumbrigante, bacallao, café, vamos, que hai un larpeiro emboscado dentro das páxinas do libro, pero aparte deso, bueno, quero dicir... Sí, eu acepto o adxetivo ese de emboscado, pero... Non, acepto. Pero, bueno, ademais de emboscado, isto tamén manifesto. Eu, nese sentido, eu creo que son un galego canónico. Sí, isto... Arredor de Aida e Andrés temos celebrado, por exemplo, grandes cocidos. E digo canónico porque un cocido, por exemplo, está composto en primeiro lugar da compra. A continuación dunha preproducción. É dicir, hai que desalgar, hai que lavar, hai que pelar, hai que cortar. Despois hai que facelo. Despois hai que servilo. Logo hai que comelo. E hai que digerilo. E parece que está rematado aí, pero non é verdad. É dicir, un auténtico cocido non está rematado hasta que non está debidamente comentado. E entonces, un par de días despois do cocido, hai unha chamada de Aida que pregunta e dice, oye, as patacas deste ano estaban mellor que as do ano pasado, verdad? Porque as do ano pasado eran de cor estanco e as deste ano son da terra chá.
e estaban mellor, verdad? Pois sí, pois sí. E o lacón. Isto, porque había dous lacóns, un era de Fonsagrada e outro era de Lalín. Isto, por cal te inclinas? E así, pois si a costela estaba ben desalgada, si mellor con grelos ou mellor con repolo, hasta que o cocido non está comentado, aínda que sea unha semana despois, pero non está rematado. É que é como o fútbol, o postpartido casi é O máis postpartido, sí. interesante que o partido, non? Efectivamente. E aparte deso, tamén o mar, Sí. o a mar tal, Sí, Costa, sí, déxame Marcos... decir só unha cousa. Sí. E é que eu máis que un gastrónomo emboscado ou manifesto, Como gastrónomo manifesto, sí, pero... sí. O que teño e tiven sempre foi unha curiosidade grande ou un interés grande pola historia dos alimentos e polo valor simbólico dos alimentos. É algo probablemente que me ven de ter estudiado socioloxía, facer a especialidade de antropoloxía, ese tipo de cousas, non? Pero sí, o sea, a historia cultural e natural tamén dos alimentos é un asunto que me gusta. No, Sí. é moi interesante, pero vamos, creo que tamén lle das ao lado práctico, polo que vexo. Sí. Rumores corre por aí. Pois o que te dicía, o mar, a costa, Sí. Os barcos, Sí. os kraken, os enormes Sí, estes, sí. por aí entramos con Cunqueiro, si queres, Sí. porque aí sempre está sobrevolando Cunqueiro Sí. nestas historias así fabulosas Sí. de interés, non? Sí. De animais Sí. máis ou menos fantásticos, que logo son verdad moitos deles, Sí, claro que Porque sí. logo ao final o kraken Sí. existe, ou cousas así. Sí. Hombre, o mar o que é un xeneroso fornecedor de historias. O sea, e de grandes personaxes. Eu no libro do Bacallao e tamén neste refírome pois a Alain Villiers, este gran personaxe, refírome a Anita Conti, pioneira da oceanografía e tal, tamén é un personaxe extraordinario, a Piero Cherini, que foi náufrago nas augas de Escandinavia e tamén é un personaxe extraordinario. E eu, xa que citaches a Cunqueiro, hai un destes personaxes que coñecín no seu día a través de Cunqueiro, que foi o bispo Olaf Magnus. Olaf Magnus era un señor do século XVI, tivo que exiliarse da súa Escandinavia natal porque quiso seguir fiel ao catolicismo e ali triunfou a reforma e o señor marchou. E era un tipo culto, un xeógrafo, escribiu unha historia en 25 tomos sobre o que el chamaba as xentes septentrionais, é dicir, sobre os povos escandinavos, e din que no Concilio de Trento foi o que animou a que a Igrexa promocionara o bacallao como alimento habitual nos días de abstinencia. Claro, os días de abstinencia entón eran moitos, eran máis de 100 o ano. Claro, porque neste asunto mandaba o Vaticano, mandaban os bispos locais, mandaban os párrocos, e claro, e cada un deles iba incrementando o seu tal. E el, como vamos decir, noruego, pois dixo, coño, o bacallao é abundante, é barato e tal, e estaría ben para isto, porque as xentes do común, unha cousa é que lles mandaras días de abstinencia e outra cousa é que a cumpliran. E isto preocupaba no Concilio de Trento, que a xente estaba afrouxando moito, pero claro, o sea, E as bulas. Claro, no, e que tampouco lle podías deixar a xente sin tiñan unto, e para colmo lle decías non lle bote unto o caldo, isto, pois, en fin, non tal, é dicir, os pobres estaban pouco obedientes con este asunto, así que houbo que buscar un alimento barato, abundante e
ilexítimo para eses días, sí. que foi o bacallau. O bacallau, sí. Unha cousa curiosa deste señor de Olaf Magnus é que era xeógrafo, dibuxou moi bonitos mapas e dibuxou nestes mapas moitos destes animais fantásticos, todos estes dragóns, estes leviatáns, estes porcos con escamas, estes cachalotes cheos de dentes e tal, dibuxounos todos nos seus mapas. O curioso é que esta zooloxía fantástica, inverosímil, imposible, na antigüedade ninguén acreditaba nela. O sea, podía haber centauros, podía haber arpías na mitoloxía clásica, pero ninguén pensaba nestes seres como animais reais, sino como parte da mitoloxía, é dicir, da fantasía. O curioso que no Renacimento había xente, e probablemente Olaf Magnus foi un deles, que pensaban que eses animais podían existir de verdad, porque estaban nos libros de Aristóteles e estaban nos libros de Plinio. Coño, e se persoas tan importantes como Aristóteles e Plinio falaban deles, como van ser mentira? No. Claro. E bueno, aparecen nos seus mapas. Bueno, isto é curioso e é bonito. Volveche ao bacallao. Como? Que volveche ao bacallao. Aproveitaxe que o obispo pasaba por aí. Efectivamente. Está ben. Bueno, isto non sei se viña por Cunqueiro, pero que tamén Cunqueiro falaba de outro obispo que se chamaba Quintín de Correntén, ou algo así, un obispo bretón, e ele dicía, moi seriamente, como é debido, que foi o que convertiu ao cristianismo aos salvos do Ulla. Chegou un día por ali, empezou a botar isopazos e tal, e desde aquela ese é un peixe, aparte de delicado e tal, sirve como, pues, non sei se isto é un pouco delictivo, pero como unha hostia consagrada, é dicir, é un alimento espiritual totalmente. Por iso extinguíronse, hai anos que non se pesca un salmón. Aí está a cosa, entón, ao final levarnos todos pelos noruegos e todo eso, sí, aí hubo algo desta historia. Pois, perdimos un pouco con isto, o asunto da brevidade, o sea, de por que, é dicir, por xa de repente vou facer unha cousa, unha especie de eloxio ou práctico da brevidade, non? Sí. Tes falado, vamos a ver, Montaigne, que é un pouco así o inspirador de todos os amantes. Sí. Digo porque a mí o primeiro que me sale é Gracián e tal, pero é unha cousa aquí moi de andar por casa, non? Que non ten nada de... A ver, a verdade é que esta literatura breve, vamos decir, de formas breves, tivo sempre moitos e moi grandes cultivadores, non? Incluso, en fin, desde a antigüedade clásica. Pero o de Montaigne está moi ben tirado porque de Montaigne aprendimos moitas cousas, non? O primeiro, a curiosidade, é dicir, está claro cando lees os ensaios de Montaigne que o primeiro motor do señor é a súa propia curiosidade, e é a curiosidade pois por entender como funcionan moitas cousas do mundo, pero el, curiosamente, non construe unha gran teoría para explicar o mundo. O sea, non é Marx, nin é Hume, nin é os grandes liberais, nin é... Non. El entende o mundo dunha maneira fragmentaria, poderíamos decir. E explora, que a súa curiosidade, todas as cousas. E, ademais, exploras con humor. Exploras con moita ironía, non? E podemos decir tamén que con moita humildade. Por eso o seu libro se titula Ensaios. O sea, ensaios son tentativas, son aproximacións, son
Sí, aí quedou o género, sí. Aí quedou o xénero, Aí ademais, quedou o porque xénero, realmente sí. o nome do xénero ven de aí. Efectivamente, É sí, o curioso. nome do xénero vende aí. E é dicir que de Montaigne aprendimos moitas cousas neste sentido. Aprendimos a deixarnos guiar pola curiosidade, aprendimos a impregnalo todo dun pouco de ironía, dun pouco de humor, a convertir esa curiosidade e esa maneira de ver as cousas en escritura, e a que el non ofrece, digamos, modelos nin grandes verdades reveladas, sino que ofrece unha actitude, e que escribir é froito da curiosidade, é froito da exploración a partir da propia ignorancia, e é froito de, bueno, pues de buscar o coñecemento, non? Outra cousa que na que reincides moito no libro é nas palabras, non? Na curiosidade Sí, polas palabras e mesmo polos dicionarios, que sei que tamén, sí. non sei se o dis de broma ou non, pero eu tomo en serio, que estás facendo unha enciclopedia pouco útil, non? Sí. Así titulada, Sí. na que recolles palabras raras tipo filumenismo, Sí. heredípeta, que bueno, non, O filumenismo, seguro que nin sabes o que é. Filumenismo Miraches. é unha palabra estupenda, eh? O sea, A filumenismo mí son, sí. é o coleccionismo das caixas de mistos. O sea, claro. E heredípeta é Heredípeta. o que, servíndose de malas artes, consigue herencias. O sea, que, claro, Está que- falando do mundo da abogacía e así. sí, é dicir, todo o que sea apañar as herdanzas e Sí, tal, sí. pois ese é o campo de actividade do heredípeta. Oye, vai salir un sinofridia, eso que é? Que é a sinofridia? Ah, eso quixera saber eu. Creo que o explicabas aquí. Espera. Sí, está aquí, bueno. está contado no libro, Non venga, está aquí, efectivamente. A verdade é que Pero, claro, este é o colmo, esquecime. hai que consultar. Hai que- Claro, así, sí, hombre, sí. Sí, a sinofridia non nos afecta. Pero é como se chama a ter as cellas unidas. Ah, vale, Chámase vale. sinofridia. Como Manolito Goreiro, Sí, o de Mafalda. algo ¿no? así, sí. Algo- Parecía- Era sinófrido. Parecía que podía ser unha perversión sexual auténtica, pero non. Claro, eu estaba tirando por aí, dixo, sinofridia, isto sona, terrible, unha mezcla de, bueno, como un ETS ou algo así. Bueno, Este, e, bueno, aparte a enciclopedia vai pa longo, non supoño, Sí, non? sí. Porque con palabras como estas, non sei, terás que levar ainda un borrato. Bueno, Si queres lemos algún... Sí, vamos ao final. Non, é que non dixeche os teus favoritos entre os amantes da brevedade, Sí, Digamos que- son moitos, poderíamos decir que casi todos. A min dos contemporáneos, por exemplo, eu son moi de Julio Ramón Ribeiro, foi ademais un actualizador deste xénero, si é que podemos chamar un xénero. Gústame moito unha escritora portuguesa que é Besa Luís. Ten un libro, poderíamos dicir, deste tipo. Gústame moito Besa Luís. E por razóns diferentes, porque eu con Besa Luís síntome moi identificado. Con Julio Ramón Ribeiro tamén, polo lado do seu enxeño e do seu humor e tal, non? E despois por razóns completamente opostas, gústame moito un libro de prosas breves que ten Somerset Maugham, porque isto é realmente unha visión da vida e tal completamente diferente da miña, pero por eso Pero atractivo, vai. por eso me gusta. ¿Sí? non digo diferente, pero atractivo, quer decir. Sí, claro, Sí. diferente pero atractiva, sí. Somerset Maugham non imaginaría. Sí. Pero Isto Bueno, entonces o importante que e o bo que ten un libro de textos breves é que se pode facer, que o propio autor pode facer unha escolma e ler
Aqueles que se seguen así máis... Lemos un par de parágrafos e liberamos estos señores. Sí, porque vale, vai empezar a chover, además. A ver, eu marquei aquí algúns porque dixen, si Vence me manda a ler, eu Tens que ter aí o... eu leo. E si... Non é porque acordáramos, Sí. Vale. Levan todo o rato con un guión diante, O único que se saiu do guión foi teñen os dous o guión e a escaleta perfecta. Está esta presentación perfectamente escalada e guionizada. É falso, pero bueno. Se non, con anotación, ahora cambias a voz. A ver, teño un par de parágrafos pequenos que leo, vale? Isto, nunha praia de Louro, a Coruña, segundo contaron os xornais, un home chamou Madame Bovary a súa ex. Ela correu ofendida ao xulgado de Muros e o home foi condenado por inxurias. A xuíza non entrou a considerar se a señora era realmente unha adúltera, pero abriu unha fenda perigosa, porque hai moita xente no mundo a que algunha vez chamaron con mala intención Quixote, Sancho Panza, Gargantúa, Don Xoán, Celestina, Barrabás, Pánfilo, Matusalén, Xeremías, Lolita, Herodes ou Tarzán. Os xuíces, cando lles toque entender destes casos, poderán escoller entre ser Pilatos, Salomón ou Cantinflas. Isto... teño outro e rematamos. Isto é algo... Ese é moi chulo. O do taxista haitiano, sí. ¿no? Ese é fantástico. Non hai aquí, digamos, unha pinga de imaginación. O que conto sucedeu tal cual, ¿no? E entonces di así. Nunha de tantas cidades estadounidenses esfiañadas, unha lea de autoestradas que levan dos centros comerciais ás urbanizacións e viceversa, collín un taxi no medio dunha violenta treboada. O taxista era un home vello e negro, un inmigrante de xesto serio que procedía de Haití e que se expresaba en crioulo, que é o idioma oficial, un dos idiomas oficiales de Haití. O crioulo é unha desas mesturas de linguas, un chorro xeneroso de francés, un pouco de inglés, unha presadiña de linguas varias africanas, unhas pingas de español e de portugués, que esta mestura que se fala nalgúnas illas do Caribe. O taxista vivía nun enorme e pobre barrio habitado casi en exclusiva por haitianos. Desde o taxi, e ao pasar por unha das autovías, vimos o barrio, por eso sei que era enorme. E quizáis, por iso, el vivía ali, nin siquera era moi consciente de que o que falaba non era exactamente inglés. Coa axuda de algunhas palabras en francés e en inglés, foime posible manter unha conversa tan esforzada como divertida por momentos. E vendo os traballiños que eu pasaba para encontrar palabras que nos permitisen entendernos, o home mirou para min, moi comprensivo, un pouco compasivo, poderíamos decir, e díxome: notase que vostede leva pouco tempo neste país, porque aínda lle resulta difícil falar inglés. Díxenlle que, en efecto, que só levaba uns días, pero non me atrevín a aclararlle que non estábamos falando en inglés, sino nunha mestura de idiomas e tal. E, aproveitando a parada nun semáforo, tratou de consolarme. E díxome: non se preocupe, díxome no seu crioulo haitiano. Cando leve aquí uns anos, falará o inglés tan ben como a mí. E eu dixe, bueno, agradezo o optimismo, claro. Bueno, isto foi todo. Moitas gracias a todos. Moitas gracias a todos.